Meigas lobisomes a Santa Compaña e mesmo diaño en persoa. A Porta do Alén abriu no Instituto Sánchez Cantón. Con unha serie de salas polas que teñen que ir pasando, un bosque, digamos, que o fío conductor, evidentemente hai cemiterio, hai igrexa, todo que o Samaín, porque nos non estamos en Halloween, senón en Samaín, o Samaín galego, nos permite, intentamos reproducilo este ano. Durante 2 xornadas camparon as súas anchas, borrando a fina liña que separa o mundo dos mortos e dos vivos. Eu teño o rol de guía, é dicir, levo aos nenos por todo o percorrido do túnel, intentando sugestionalos, que meterlles medo, que teñan unha experiencia moi boa do túnel. Os meus compañeros fan un papel perfecto, fundamental no meter o medo dos alumnos no corpo. Baixo a miña opinión, creo que quedounos un bo túnel. E repartindo sustos a todo aquel que se cruzou nos seus camiños. Teñen moito medo, pero bueno, vexos con ganas, vexos ben, teñen a xuventude, teñen ganas de xogar, é o que hai, é bonito, eu vexos ben. A Porta do Alén foi a temática do túnel do terror do Sánchez Cantón deste ano, todo un clásico polo Samaín. Nós é como se fósemos unha empresa que nos contratan para facer unha velada, neste caso no Samaín, e temos que montar unha actividade e realizar a animación desa actividade. Aprendemos sobre todo o que é xestionar un evento deste tipo, deste tamaño, que ao final é bastante grande, levar o primeiro, segundo, terceiro, cuarto e hasta primeiro de bachiller dun colegio como é o Sánchez Cantón, que ten moita aglomeración de persoas, pois é un proxecto grande. E aprendemos sobre todo eso, unha xestión do grupo, e máis como actuación tamén, ao final somos actores, entre comillas, pero estamos facendo un papel e que creo que levo un bo aprendizaje deste túnel. Da idea dos decorados e mesmo da animación encárgase o alumnado do módulo Tempo de Lecer, o que comezou sendo un proxecto de clase xa é unha data imperdible no instituto. Saben os alumnos do centro, movemos prácticamente 1000 alumnos, eu creo que xa somos un clásico en Pontevedra, nos túneles de terror de Pontevedra, é un túnel que está moi traballado, leva moito tempo, evidentemente van a ser profesionais, iso que intentamos transmitirlle. É moito esforzo, moito tempo de preparación, moitos días aí traballando duro, pero creo que quedou un bo túnel, un bo resultado, estamos bastante contentos eu máis meus compañeiros e creo que quedou todo bastante ben. Non se preocupen, tralo Samaín a Porta do Alén pechará devolvendo a estas criaturas o seu mundo, pero téñano claro, volverán no 2026.